Como pode un país pasar de ser unha monarquía a unha dictadura en só unhas poucas décadas? Pois ben, a historia de España no século XX é un pouco como unha fileira de fixas de dominó. Unha caída, un conflicto, que empurra o seguinte, e o seguinte. É unha cadea de acontecementos fascinante e por veces terrible. Imos ver como pasou todo. Entón, cal vai ser a nosa folla de ruta? Pois empezaremos cunha monarquía contra as cordas. Veremos o intento dunha ditadura por poñer orde e o soño dunha nova república. Despois, mergullarémonos na traxedia da Guerra Civil e nos longos anos do franquismo, ata chegar ao que foi, o principio do fin. Vale, pois situémonos. Comezos do século XX. O rei é Afonso XIII, e aínda que en teoría todo está en orde, a realidade é que o seu trono treme, e moito. Aquilo non era unha época dourada para nada, era máis ben unha ola a presión social e política que estaba a piques de reventar. O ambiente na rúa era tremendo. Por un lado, as folgas obreiras parando as fábricas. Por outro, os nacionalismos catalán e vasco collendo cada vez máis forza. E por si fose pouco, unha guerra en Marrocos que era un auténtico sumidoiro de cartos e, peor aínda, de vidas. A monarquía, sinxeramente, estaba acurralada. E houbo tres momentos, tres golpes que deixaron o sistema casi cao. Primeiro, en 1909, a Semana Tráxica en Barcelona, unha revolta popular contra esa guerra. Despois, en 1917, unha folga xeral que paralizou o país. E o golpe de graza, o desastre de Anual, en 1921. Unha derrota militar en Marrocos tan humillante que puxo en evidencia a debilidade de todo o sistema. Entón, coa monarquía facendo auguas por todas partes, que pasou? Pois o que pasa moitas veces nestas situacións. Instalouse o medo ao caos, a desorde, e cando hai medo, moitas veces ábrese a porta a solucións de mandura. E esa mandura non tardou en chegar. En 1923, un golpe de Estado. O xeneral Miguel Primo de Rivera, co visto e prace do propio rei, faise co control. A xustificación oficial era, claro, restablecer a orde. Pero a realidade era outra. España acababa de entrar nunha dictadura militar. E ollo, por que esta dictadura tiña como dúas caras? Por unha banda, é certo que se rematou coa Guerra de Marrocos e se construíron moitas estradas e ferrocarrís. Houbo certo progreso material. Pero, cal era a outra cara da moeda? Pois a represión. Suspendida a Constitución, prohibidos os partidos e sindicatos, a liberdade pagou un prezo altísimo por esa suposta orde. Pero estas solucións de forza non adoitan durar para sempre. A ditadura de Primo de Ribeira acabou caíndo polo seu propio peso en 1930. E que veu despois? Pois das súas cinzas xurdiu unha esperanza, unha idea que ilusionou a moitísima xente, a República. E o curioso é como pasou todo, porque a monarquía non rematou cunha guerra, rematou cunhas eleccións municipais en abril do 31 que se converteron nun auténtico referéndum. A victoria dos partidos republicanos foi tan contundente que ao rei non lle quedou outra que coller as maletas e marchar. Así de claro, a Segunda República nacía nas urnas. E esa república trouxo unha constitución nova, a de 1931, que foi unha auténtica revolución para a época. Por primeira vez na historia as mulleres podían votar. Separouse a Igrexa do Estado. Aprobáronse autonomías para as rexións. Establecéronse dereitos laborais. Unha reforma agraria. Era un intento de poñer a España á altura das democracias europeas máis avanzadas. E non eran só leis escritas nun papel, eran cambios reais que afectaban á vida da xente. Pero claro, esta modernización a toda velocidade non lle gustou a todo o mundo. Para nada. Creou unha división social enorme. Por cada paso adiante que uns celebraban, outros vían-o como unha ameaza. A tensión, podíase cortar con un coitelo. E esa tensión acumulada a esa fenda que non paraba de medrar estaba a piques de reventar. E cando o fixo, foi da peor maneira que se poide imaginar. A data clave foi o 18 de xullo de 1936. Ese día, unha parte do exército, con xenerais como Francisco Franco á cabeza, sublevouse contra o goberno lexítimo da República. O que era unha tensión política converteuse de repente nunha guerra aberta, a Guerra Civil. E o país, literalmente, partiu en dous. A famosa imaxe das dúas Españas. Dun lado, os leais á República, o goberno democrático, e do outro, o bando sublevado, o chamado bando nacional, que quería precisamente
acabar con todas esas reformas republicanas. Foron 3 anos de guerra brutal, e cando rematou, en 1939, non chegou a paz nin a reconciliación. Chegou a vitoria dun bando sobre outro. E iso marcouno todo, o concepto de vencedores e vencidos. Estas imaxes falan por si solas, o desfile triunfal duns e a traxedia dos outros, a xente que tivo que fuxir e perdelo todo. A ferida non se pechou. Así que a guerra rematou, sí, pero a violencia non. Simplemente cambiou de forma, volveuse institucional. Comenzaba unha nova etapa, unha dictadura longuísima, de case 40 anos. E a cabeza de todo isto, por suposto, a figura do vencedor da guerra, o xeneral Francisco Franco. Converteuse no líder indiscutible, no dictador que ía controlar España con man de ferro durante as seguintes décadas. E que significou o franquismo na práctica? Pois basicamente foi desmontar peza a peza todo o que fixera a República. Fora Constitución e dereitos, fora partidos políticos e sindicatos, a prensa baixou unha censura estricta, as autonomías abolidas, todo o poder concentrábase nunha soa persoa. Foi un paso atrás en toda regra. Iso sí, a dictadura non foi sempre igual. Os primeiros anos, a posguerra, foron terribles. Anos de isolamento, de moita fame, os chamados anos da fame. Pero, a partir dos 60, a causa cambiou. Chegou ao turismo, a industria medrou, houve un desenvolvemento económico importante. Pero, ollo, unha cousa é o progreso económico e outra a liberdade política. Había máis cartos, sí, pero seguía sen haber democracia. Pero nin todo o crecemento económico do mundo pode comprar o silencio para sempre. O desexo de liberdade é unha forza moi poderosa. A última peza deste longo dominó xa estaba tremendo. E aínda que en superficie todo parecía estar en calma, por debaixo había moito movemento. Sindicatos que se organizaban na clandestinidade, protestas de estudiantes nas universidades. A oposición ao réxime, aínda que moi reprimida, estaba viva e medrando. O país estaba cambiando. E entón chegou a data, o 20 de novembro de 1975. Francisco Franco morre. Con el remataba unha ditadura de case 4 décadas. Unha era enteira da historia de España chegaba ao seu fin. E abríase, por fin, a porta a un futuro incerto, pero sobre todo, cheo de esperanza. Pero claro, a morte de Franco foi o final dun capítulo, pero o principio doutro. Deixaba atrás un país con feridas moi profundas e unha pregunta xigante no aire. E agora que? Como se pasa dunha dictadura a unha democracia despois de tanto tempo? Como se consigue a reconciliación? A resposta a todo iso é, en esencia, a historia máis recente de España. Unha historia que, de alguna maneira, aínda se está a escribir hoxe en día.